As agrupacións de marisqueo a pé da Illa de Arousa, Carril, Vilaxoán, Rianxo ou Grove Noia deron hoxe un paso adiante. Denuncian que se atopan nunha situación límite. Sentímonos completamente abandonados da man da Xunta de Galicia. A día de hoxe, o marisqueo a pé é insostible, as baixas cotas diarias e a caída de prezos non está cubrindo as necesidades das nosas casas. Malamente nos está dando para pagar a Seguridade Social e a semente que temos que sembrar para poder seguir traballando. Hai algo máis dun ano que sufriron a última riada que as deixou sen marisco nos bancos e as puxo contra as cordas. Din que as axudas anunciadas pola Xunta de Galicia non son suficientes e na maioría dos casos mesmo non chegan aos seus destinatarios. No caso de Carril, a contía que nos dan foi de 31 días. 31 días multiplicado por 91 sale a un 2.400 euros, que foi 6 meses que estuvemos parados, limpando, vixiando, e sin cobrar un peso, seguindo pasando a pagar igualmente a Seguridade Social e a semente. De verdade pensan revertir a situación que ten o marisqueo hoxe en día con 400 euros? A min, de verdade, que me parece, como dicía antes, unha tomadura de pelo. A consecuencia de todo isto é que a xente está abandonando o mar. Precisamente creen que o obxectivo da Xunta é ese, que rematen por deixar a actividade do marisqueo. Unha idea que para elas colle forza despois de ver o apoio do Goberno autonómico a proxectos como Altri ou a Mina de Touro. Que cada un saque as súas propias conclusións, pero nós temos claro que a Xunta practica as axudas propagandas para cubrirse diante da sociedade, pero realmente a nós non nos queren no mar. Todos os datos que hai na mesa, tanto de falta de axudas reais ao marisqueo, a ausencia de medidas de fondo, como rexeneración e saneamento, para solucionar estes problemas estruturais, como as decisións que se están tomando de negarse a declararnos de interese xeral. Sin embargo, sí que están declarados como bens estratégicos a celulosa de Altri e a Mina de Touro. Ante esta situación, as mariscadoras estarán presentes na manifestación que se celebrará este domingo en Santiago de Compostela contra o proxecto de Altri.